Hola, chamome Ángela. Neste agora suspende estivo a desaprender como editar un vídeo. Espero que vos guste. O programa do que vamos falar hoxe vai ser OpenShot. É un programa de libre usuario que podes instalar no teu ordenador de maneira gratis. Pois é legal, non é pirateado e podelo ter en calqueira ordenador. Menos en Mac. Para descargar OpenShot, o que tendes que facer é buscar OpenShot en internet. Cando busquedes, aparecerá vos un link azul co cousiño en verde que verifica que é a página oficial. E unha vez que entredes, arriba aparece o botón de descargar. Dádeslle e aparece vos que hai un instalador para Windows. Clicades aí en descargar ese. Unha vez descargado, clicades nel e xa comezará o proceso de instalación. Eu neste caso non o teño que instalar porque xa o teño instalado no meu ordenador. Como podedes ver, teño aquí uns vídeos dun traballo anterior que fixen e, bueno, vamos traballar sobre eles. Como vedes, fun a archivos para buscar diferentes archivos e arrastralos hacia a zona onde están a multimedia para poder poñela no vídeo. E bueno, arrastrei imaxes e música, que esta música non se podería poñer en vídeos de YouTube porque saltaría o copyright. Agora vou vos enseñar como cortar nun vídeo. Dándolle a tixeira esa que estou marcando, colledes e dádeslle e pulsades na parte que queredes cortar e cortad, dádeslle, clicades e vedes como se fai un corte. Logo volvedeslle dar a tixeira para que se desactive, clicades na parte que cortastedes e dávos a opción de eliminar. O que vamos facer vai separar o vídeo do audio. Para iso, o que vamos facer vai ser clicar no botón dereito do ratón pulsando o vídeo e daráche diferentes opcións. Nunha delas ponche separar audio. Clicas aí e aparece clip único e clip múltiples. Dádeslle a clip múltiples e apareceráche en varias pistas os diferentes audios e os vídeos por separado. O que vou facer neste vídeo vai ser separar o audio e eliminar ese audio para poder meterlle unha música. Temos que arrastrar a canción hacia a pista de audio e poñela aí. O que sí, hai que volver a separar o vídeo do audio para eliminar a foto que aparece na canción e que non aparece o audio. O seguinte que vos vou enseñar vai ser como meter unha foto dentro dun vídeo, poñela á vez que o vídeo. Entonces, o que vou facer vai ser coller unha foto dos meus archivos, arrastrala a onde está a multimedia e o seguinte que vos vou enseñar vai ser como meter unha foto dentro dun vídeo, poñela á vez que o vídeo. Entonces, o que vou facer vai ser coller unha foto dos meus archivos, arrastrala a onde está a multimedia e para poñer a foto en riba do vídeo, o único que temos que facer é arrastrar a foto a en riba do clip do vídeo que onde queremos poñela e podes editala como un clip normal, cortala ou agrandala e despois se queredes poñela noutra posición, non aí no medio, como estou facendo eu, vades a barra que temos ao lado donde esteu eu movendo e podedes cambiar o tamaño e donde colocalo. Tamén podemos poñer a foto ao pasar ao vídeo. Se queremos facer eso, simplemente arrastramos a foto ao carón do vídeo. Cando o vídeo se acabe, pois poñémolo
ao lado e pois xa estaría. Bueno, espero que este vídeo vos servira de algo, que aprenderades a editar un vídeo básico, aínda que sea si tendes que facer algunha explicación e mandala por vídeo en Classroom, pois si seguides estos pasos podedes facer un vídeo sencillo e rápido. E recordades, cargade OpenShot, que é unha aplicación moi boa e gratuita e non é pirateada. Chao!